sindicatos. A sociedade española, que ten a recesión, é máis inxusta e evita, así como empobrece, a degradación social e laboral tamén resulta evidente. Moitas persoas perderon o seu emprego nestes últimos 7 anos, e as que o conservan sofren cada vez máis a precariedade, a xornada parcial, non escollida no 74% dos casos, e a contratación temporal, unha de cada 4 persoas asalariadas. Son duras agravantes das deterioradas condicións laborais. Os últimos datos da EPA sitúan a Ourense como unha das taxas de actividade máis baixas do Estado, con 27.000 persoas desempregadas, que supone un 15,8% da taxa de paro, 2 puntos máis que o último trimestre de 2015. O sistema de protección por desemprego cobre cada vez a menos persoas. En Ourense, casi 26.000 persoas desempregadas, o 47% das inscritas docentes, non reciben unha prestación. O papel do sindicato é fundamental nesta repartición primaria da renda, porque a negociación do salario do convenio colectivo é un instrumento esencial para construir unha sociedade xusta, democrática e social. Por todo isto, neste un temario, Comisións Obreiras e UGT exigimos un cambio urgente e exigimos as seguintes actuacións. Impulsar un plan de choque para o emprego en todas as súas dimensións. Realizar unha verdadeira reforma fiscal que aumenta a recaudación e utiliza o sistema. Derogar as reformas laborais que significaron un corte de abaixamento de rendas do traballo ao capital e recuperar os dereitos laborais. Fortalecer a negociación colectiva para mellorar as condicións laborais dos traballadores e traballadoras. Aumentar os salarios de maneira coherente, coa base de crecemento económico, para activar o consumo das familias e a creación de emprego, e reducir as desigualdades e pobreza. Recuperar a calidade dos servicios públicos, dos servicios sociais e o emprego asociado a eles. Recuperar o poder adquisitivo, os dereitos laborais e o desenvolvemento do estatuto básico dos empleados públicos. Aumentar o salario mínimo de xeito progresivo para alcanzar o 60% do salario medio. Reverter totalmente a última reforma das pensións. Restablecer o pacto de Toledo e asegurar o futuro do sistema público das pensións. Mellorar o sistema de protección por desemprego para dar protección ás persoas que carecen dela. Pon en marcha unha nova prestación de ingresos mínimos, como propón a iniciativa legislativa popular, promovida por UGT e Comisións Obreiras, con objetivos de garantir unha situación económica a todas as persoas en disposición de traballar que carezan de emprego e ingresos suficientes. Impulsar unha potente política industrial que contribúa a fortalecer o noso sistema productivo e a crear emprego máis estable e de calidade. A retirada do TTIP, o acordo transatlántico para o comercio e o investimento en a Unión Europea e os Estados Unidos, que se negociou de maneira aparta e a base do diálogo social, porque supone unha amenaza aos dereitos económicos, sociais e laborais da clase traballadora. A retirada da asignatura por parte da Unión Europea do acordo ilegal e moral asignado con Turquía sobre as persoas refugiadas, e cumprir co dereito de asilo e refugio. Así, de todas as guerras e actuacións terroristas, en las violacións dos dereitos laborais, sindicais e civis en todo o mundo. Que viva a nosa clase obreira! Viva o traballo! Compañeros e compañeras, agradecemento tanto la secretaria general de Comisión Obreira, Ana Barrios, como el secretario general de UGT, a todos los comisionados, compañeros de Plata, a todos los comisionados, compañeros de Plata, y a los delegados despedidos de Comisión Obreira, como no.